Oira é moito máis que a súa piscina, o seu gran complexo deportivo e a súa paisaxe. É un barrio con vida e pequenos problemas que non podemos ignorar. Saímos á rúa para escoitalos e mostrar esa realidade que moitos pretenden tapar. Vamos subir por aí se queres. Sí. Subir por aí e xa verás, Mira, pasa para aquí. Todo rematado, tipo che que isto Está un pouco non sei o que lle podría supoñer máis ou menos. Está colocada, está mala. Mal rematado, contraste, esquinas, en vez de rematar ahora por aí como é debido e tal, eso está fatal, pero non ves. Tú fíjate qué bordillo, esto serán nos. Polo menos darlle outra imagen á calle, porque eso aí está fastidiado, eso non hai... Me imagino que o virán a arreglar, porque está en garantía ainda, vamos. No, pero vamos a ver, se iso non sacaron para levantar o bordillo, e contrataron sin levantar un bordillo novo o que sea, contratarían yo así e farían yo así, non creo eu que... Como van a facer así, Home, bueno, Natalia... Bueno, estou seguro que fue un medio contrato menor. Bueno, exactamente, un contrato menor que non pase de 4... Teñen desaproveitado isto tamén. Isto está moi mal aproveitado, que aquí podían, se quixeran, podían facer moito máis do que fan, pero... Pero é que moitas veces tamén nos conformamos. É que moitas veces estar farto de reclamar, e veña, ves que non che fan caso. Porque te atopas un muro. Claro, moitas veces desmoralizaste de todo, dice que importa que vayas, que deixes de ir, que reclames, que deixes de reclamar, só fin e ao cabo non che van facer ni caso. Xa se aburre. Exacto, chegas a aburrir porque, que faz? Rendirse jamás. No, rendirse claro que non, claro, é que iso xa é o último. Isto de aquí había que limpialo, para ali para baixo tamén había que limpialo, e as fontes a decentalas un pouco, que era o que lle tiñan que facer. As fontes deixaron as morrer. Si, xa abandonaron-nas de tal maneira que agora xa facelas de novo. É o que é. Cuidado. Fan todo para facer jardinillos e para facer todo, deixen todo abandonado. Antes había jardineros, pero agora me parece que non se existirán. Ahora, son todos de contrato do Concello de Ourense quedan moi poucos, non chegan a 10. E logo está subcontratada a empresas, partes, por exemplo, a zona da Ponte, a zona do centro, do Couto e demais, pero é insuficiente, porque a cidade ten moitas máis zonas verdes e non dan chegado a todos lados. Vamos a ver unha cosa, é que aquí, por exemplo, dicen van vacíos desde Oira, pero van vacíos porque se non chegas ao colegio tens que levar un coche. Se non chegas a traballar tens que ir en coche. Pero por esa regla de tres no rural sempre van vacíos. Vai pouca xente. Eu chego antes. A pé pola É un servicio que pagamos todos. Servicios que funcionan ben, logo a xente os usa. E agora a min dame a sensación, salvo creo que se modifican en 2 sitios, que sigue todo prácticamente igual. E iso non pode ser, quero decir, se tú aumentas o coste do servicio, se tú vas pagar máis, se tens que ter un proxecto de como vai ser en líneas, en frecuencias e demais, porque se supón que vas a melloralo, non deixalo como está. O que lle digo o tribunal, cando ahora caeron os plegos, é que non podes utilizar unhas liñas que eran do 2005. Exacto. É que non pode ser. A marxe xa de que haxa alguén con un pouquiño de cabeza nese concello, no que avalía as necesidades de cada barrio, se a Covadonga suben 1.200 personas, pois poña vostede 4 liñas, pero da lá non podes quitar. Exactamente. E se queres por un circular, porque se che pon na cabeza que queres un circular, telo por a maiores, porque non podes sacar un servicio. Quero dicir, ten que haber alguén pensando nas cousas, e no tribunal o que lle din é estas liñas son do ano 2005, non lle valen. Póñense, da igual cantas veces parchen, quiten, poñan A, B, non valen. Hai que planificalo todas, porque haberá algunha que este ben por casualidade. Aquí suprimiron moitísimas plazas, parece que non, pero aquí fastidiaron plazas bastantes. Ter un sitio onde chegar e aparcar, porque chegas ca pan, ca compra, e non tes nunca que entras un casiñar baixas que non teña garaxe. E nin delas ten que ir garaxe. Entón,
Así remata a nosa visita a Oira. A meciñanza merece respostas e solucións, non promesas baleiras. Toca seguir traballando porque Oira merece máis e nós comprometémonos a defender o seu barrio.